Vimos de ter unha reunión co Comité Educativo. Coincidimos en que estamos en un momento complicado, nun momento difícil da perspectiva sanitaria nos centros educativos. Coincidimos tamén en que é necesario manter a presencialidade en línea co que se está facendo no conxunto das comunidades autónomas e no conxunto de España, e fixemos un repaso da situación actual do plan de ensino virtual, para que, nun caso hipotético e non desexable, que sexa necesario prescindir da presencialidade. En este caso, despois dunha evaluación nos centros educativos, sabemos que o 100% dos mesmos en Galicia teñen os horarios espello activados, sabemos que a imensa maioría das aulas virtuais están en funcionamento. De feito, só en 26 casos dos máis de 1.100 centros educativos da rede pública non está completo a súa activación. Obviamente, nestes días traballaremos para que sexa o 100%. Comprobamos que en torno a 30.000 profesores recibiron formación no ámbito de competencias digitais, dos cuales 22.000 están xa acreditados e que contamos con equipamentos a disposición das familias que o precisen. En definitiva, que o sistema educativo estaría preparado para un hipotético salto a un ensino virtual, algo que, obviamente, non desexamos, pero que temos que estar moi atentos, debemos estar en alarma e debemos estar facendo un seguimento constante da dinámica da situación sanitaria por si fose preciso, aínda que obviamente non desexable, dar este salto. En definitiva, foi unha reunión de traballo moi interesante que nos posibilita trasladar certezas ao conxunto da comunidade educativa. A primeira, de que se está facendo ben o seu traballo, se está actuando con responsabilidade, se están seguindo os protocolos e temos que estar en alerta para ver como evoluciona a situación e, en segundo, que contamos cun plan de ensino virtual que, obviamente, agrademos, non sei se é necesario implementado, pero sí tedo a disposición por si, en algún momento, así fose preciso.